Boiro Novo insta ao Concello a apoiar explícitamente o movemento en defensa das pensións que, ao igual que en toda Galicia, ten xurdido en Boiro. Con este fin levarán a pleno unha moción solicitando unha declaración de apoio ao colectivo de pensionistas e instando ao Goberno Central a subir as pensións. Presentamos unha moción no Concello para pedir varias cousas. Para empezar, que o Concello tamén faga explícito o apoio a estes movementos sociais que están reclamando unhas pensións máis xustas, e tamén pedimos que apoie que o pleno do Concello se posicione para pedir a derogación do factor de sostenibilidade, así como a reactualización de todas as pensións, non só das máis mínimas, según a subida do IPC. Do mesmo xeito, Boiro Novo comprometeuse a apoiar todo tipo de movilizacións e actos reivindicativos convocados polo colectivo para demandar pensións dignas.